Ola e benvindos a todos. E se vos dixese que un texto de hai miles de anos podería de feito cambiar por completo a nosa idea de liberdade? Pois hoxe imos facer eso mesmo, mergullarnos nuns textos antigos para ver como nos ofrecen unha nova perspectiva sobre a lei, a moralidade e, sobre todo, o que de verdade significa ser libre. É unha viaxe que, se cadra, pon patas arriba algunhas das nosas ideas máis asentadas. Para empezar, imos a unha imaxe potentísima do libro de Ben Sira, un sabio de hai máis de 2000 anos. Imaginemos a escena. Diante nosa temos o lume e a auga, a vida e a morte. E temos total liberdade para estender a man cara a un ou cara ao outro. Pois ben, esta é a elección fundamental que vai enmarcar toda a nosa reflexión de hoxe. Un dilema, vaya, tan antigo como a propia humanidade. Moi ben, entremos en materia. O punto de partida de todo isto é unha afirmación que é canto menos radical. A liberdade non é algo que conquistamos, é a nosa condición de serie. Segundo esta tradición, o ser humano foi creado sendo fundamentalmente libre, e esta liberdade é a base, o alicerce para entender cualquiera código moral que veña despois. E aquí ven unha idea que pode que sorprenda a máis dun. A ver, se somos libres, de onde sae o mal? A resposta que nos dá a Biblia é, en realidade, moi optimista. O mal non forma parte da nosa natureza. Non é que fósemos creados cunha especie de mestura de ben e mal, como pensaban outras culturas, por exemplo, os babilonios. Non. A narración da Xénese preséntao como unha forza que ven de fera, simbolizada nesa famosa serpe, que o que fai é introducir a desconfianza no mundo. Entón, pa que quede claro, a idea de Ben Sira pódese resumir en 3 puntos clave. Primeiro, o mal é como unha doenza externa, non é algo noso. Segundo, temos a capacidade real 100% de elexir entre o bo e o malo. E terceiro, e ollo que isto é crucial, elexir o ben non é un sacrificio amargo, senón que o camiño directo cara á felicidade. Vale, pero se somos tan libres, para que necesitamos leis ou mandamentos? A verdade é que moitas veces vémolos como unha carga, non si? Como unas regras que nos cortan as ás. Pero, e se o estivésemos vendo todo ao revés? Imos darle a volta a esa idea por un momento. A proposta que se nos fai aquí é sorprendente. A lei non sería un conxunto de restriccións, senón algo así como o manual do usuario da liberdade. Pensemos nisto. Cando temos unha ferramenta moi potente, un bo manual non nos limita. O contrario, ensínanos a usala ben para non facernos dano e para sacarlle todo o partido. Pois a lei sería xusto iso, o manual para usar ben a nosa liberdade. E o máis curioso é que a pista témola na propia palabra. A palabra hebrea Tora, que normalmente traducimos como lei, vén dunha raíz que non significa ordenar ou mandar. Non, o seu significado real é ensinar, sinalar o camiño. E claro, isto cambia o todo. A lei deixa de ser unha imposición para converterse nun ensino, nunha guía que se nos ofrece case como un agasallo. E claro, esta idea da lei, como unha guía, pois lévanos directos a unha das metáforas máis poderosas e recurrentes da Biblia, a vida como unha viaxe nunha encrucillada constante. En cada momento da nosa vida, preséntansenos dúas vías, dous camiños distintos, e temos que elixir por cal tirar. Fíxense no contraste, é que non pode ser máis claro. Por un lado, o camiño da vida, que nos leva á luz, á alegría, á felicidade plena, e polo outro, o camiño da morte, que nos afunde na escuridade e na miseria. Nesta visión, a lei funciona como un mapa, como un GPS, que nos axuda a non perdernos, a manter os pés no camiño da vida e non desviarnos ca a desgraza. Vale, e agora damos un salto no tempo para ver como evoluciona todo isto. Séculos despois aparece Jesús na escena. Moita xente podría pensar, chegou para borrar todo o anterior, non? Pois non. El mismo se encarga de aclarar que a súa misión é outra, moi distinta. Esta frase do Evanxello de Mateo é absolutamente fundamental. Consumar. Que quere decir? Pois non significa destruir nin substituir, senón levar algo á súa máxima expresión, á súa plenitude total. Xesús non ven para tirar abaixo a lei, senón para levala un paso máis alá, ata chegar ao seu verdadeiro corazón. Pero, que significa iso de consumar a lei na práctica? Pois significa ir máis alá do que se ve, das accións externas. A lei original poñía unas normas de mínimos para que a sociedade pudese funcionar. Non matar, non roubar, cousas básicas. O que propón Jesús é ir á raíz do problema, o corazón humano, as intencións, as motivacións que temos por dentro.
E con isto, chegamos ao que para min é o núcleo de toda esta explicación. Xesús usa unha fórmula superdirecta para amosar este cambio de nivel. Oístes que se lles dixo aos antigos, pero eu dígovos. É unha forma de dicir, imos subir a aposta. Vexamos 3 exemplos concretos que o ilustran a perfección. Primeiro exemplo. A lei antiga prohibía o acto final, o visible, o asasinato. Un requisito básico de convivencia. O novo ensino vai a semente do asasinato, que é a ira que sentimos no corazón. A proposta é arrancar a mala erva de raíz, antes sequera de que poida medrar e dar os seus frutos amargos. Segundo exemplo, o adulterio. A lei antiga céntrase no acto físico, na ruptura dun acordo. O novo ensino pon o foco na mirada, na intención que se agocha detrás dela. O que propón é educar non só o que facemos, senón tamén o noso desexo e o noso ollar, buscando unha pureza que nace dende dentro. E o terceiro exemplo, a verdade. A lei antiga regulaba os xuramentos para asegurarse de que os pactos importantes se cumplían. O novo ensino é moito máis radical. O que busca é unha integridade tan absoluta que os xuramentos se volvan innecesarios. Que cada palabra que saia da nosa boca teña o peso da verdade, sen necesidade de adornos nin de garantías externas. Entón, se xuntamos todas as pezas, cal é a conclusión? A viaxe moral que nos describen estes textos non vai simplemente de obedecer unhas regras. É un camiño de transformación interior, un camiño profundo. A meta final non é ter un comportamento externo impecable, senón ter un corazón transformado, un ser interior cuxos desexos e intencións estén aliñados co ben. E adematamos cunha pregunta que queda no aire pola reflexión. Se a verdadeira moralidade non está nun código externo, senón nunha transformación interna, que significa realmente para nós hoxe en día ter un corazón consumado? Que implicacións ten esta maneira de entender a liberdade e a lei na nosa vida cotidiá? A resposta a iso, se cadra, é a aventura de toda unha vida.